Preguntádesme sempre que como comecei a escribir. Eu comecei a escribir aos 16 anos. Impresionoume moito a paisaxe, percorrer a paisaxe a cabalo. Eu tiña un amigo que me prestaba cabalos e montaba moitísimo a cabalo. Encantábame, era unha das cousas máis maravillosas que fixen na miña vida. Íamos a Samil entón en inverno, na praia casi deserta, ainda tiña aquelas dunas maravillosas, estaba che de páxaros, de gaivotas e demais. E cando volvín a casa, tiña na cabeza unha visión. Entón fixen o primeiro poema. Daquela pensei, bueno, si son capaz de abstraer unha idea en un paseo a cabalo, en un paseo por mar, que é o que máis me gusta no mundo, poderei facer máis poemas. Entón comecei a escribir en galego, que moita xente non o cree, porque como o primeiro libro está editado no 53, que non ten nada que ver co primeiro libro que escribín, que se publicou 3 anos máis tarde, eu comecei a facer cantigas en galego. E así naceu un libro, que o primeiro, realmente, non o segundo, que se publicou en 1956, co cal este ano fixo 50 anos da primeira edición do meu libro. Déronme esa pedra preciosísima e ademais deso cumprín anos. Foi realmente algo excepcional. Este ano comenzou sendo excepcional para min.